para. Moi bons días, xentiña. Que? Como mola a miña cociña, eh? Non me canso de decilo. Como estamos? Que tal? Como vai todo? Espera. Estou, sí, enérxico. E ti tamén te estás... Son as 11 da mañá, viña. Hai que me empezar a espabilar. Ou hai que darlle un pouco ese corpiño. Vamos, temos unha receita hoxe ademais que eu... Ou moito me equivoco ou lle gusta a todo mundo. Cando digo a todo mundo é pequenos, non tan pequenos, a vos, non tan a vos, dame igual, porque son albóndegas. Albóndegas, ademais, en salsa, cunha salsinha que vamos a facer. E vamos a facer unha gornición, un acompañamento nese propio guiso, porque vai me gustar aí guisalas tranquilamente sen ese tomate que case sempre facemos, vale? Cun chisquiño de coliflor, vale? En vez de patá, que me dé historia. Así que vamos a presentar toda esta historia e comezamos, que albóndegas gústanos a todos. Por aquí, un pouco de carne picada. Neste caso, temos un remexido, un pouco de tenreira e un pouco de cocho. Temos algo de loureiro, temos tamén por aquí allo, ourego, temos un ovo, temos algo de perexil, un chisco de pan para facer ben a masa, esa coliflor, cebola, temos un pouco de viño e de coñac ou brandy, o que teñas na casa, que teña un pouco, incluso whisky, que dá un toque ben poderoso á nosa salsiña, algo de leite para humedecer esa miga e un chisco de caldo de carne. Ay, esta carniña pa' facer unhas albóndegas. Bueno, albóndegas, para. Bos días, Lidia. Bos días, Iván. Xa estaba poñendo caras. Cara, no, a cara, estou esperando a ver que me vas a dicir. Bueno, hai unha chea de cousas cas albóndegas, porque hai xente que lle chama dunha maneira, despois falamos tamén deso, pero ten unha historia ben bonita. Sabes por que lle chaman albóndegas? Non teño nin idea. Porque deben ter así como un orixe árabe. E bola, en árabe, chamase albúduca. O que leo eu non o lee ninguén. Albúduca. E de albúduca empezou a medrar, e albóndega quedou, vale? Albóndega, que nos imos a meterlle ben de cousas. Colleme un poquinho de pan, porfa. Porque eu isto xa é receita da miña nai. Despois, é verdad que empezas a ler, e hai pois, albóndegas en salsa, hai albóndegas méticas catalanas que se fan con choco, que están impresionantes. Un día destes facemos unha desas, que a min teño ganas de facelas. Un colega meu facías, eran brutais, quedaban de increíbles, así que pido ya a receita e xa está. Pero sí que é certo que as albóndegas que fago eu, a miña nai sempre lle metía un pouco de ovo, un pouco de miga de pan remollada en leite. Entón, para min eso é sagrado. Así que vou quitar unha rebanda, porque esa salsiña que vou a facer, quero facerlle unha picada, vale, cun pouco de pan. Simplemente tostar un pouco de pan e meterlle ao final para meterlle tal. Entón, aquí, agora, o que fago é quitar esa miga aquí. Vale. Un pouco de miga desta. Poñemos isto por aquí. Miga, se temos un pan do outro día, non pasa nada. Casi moito mellor. Vamos a meter así, saco. E esta codia que moitas veces falamos, eu gardoa para o pan relado. Vale. Así era como deixaba eu de pequeno pan. Sempre dicían, pasou un rato pola mesa. É máis mítico. A min non son moi panívoro, non? Pero a miga tamén me gusta cando está, sobre todo se teño así para untar un pouco de chocolate, unha historia así. Chocolate, pan, chocolate. Eu son lambón, nesa así. Esa mestura, encántame. Sí. A máis, non como moito agora, de dicir que nese sentido nin é por coidarme nin nada, non teño tanto afeito, pero de pequeno se me poñan unha onciña de chocolate con un pouco de tal, bueno, roía nela que flipabas. Isto, como te iba dicindo, perdón, temos que gardalo pa que? Pa que despois tostámolo un pouco no forno, estamos facendo calquer historia o que nos dé a gana. De repente, metémolo cun pouco de perexil, un pouco de tal, facemos tamén un pan relado que teña un pouco de especia, que moitas veces parece que non pode levar outra cousa o pan relado e pódese tamén fortificar aí un pouco. Collemo leite, porfa. Veña, aí, isto que se vaya empapando un pouco, vale, non nos imos pasar. Sempre tal, que pasa? Que o que imos facer, como temos buen cantidad de carne, vale, é que despois esmagamos un pouco e o leite sobrante deixámolo aí. Veña, isto que se vaya empapando. Se me colles unha culler, hasta xo agradezo, e vai unha aí así como un pouco carmendo, remexendo e tal. Veña, eso por aí. Fago eu outra cousa. Para un bol, esta carne, veña. Que así, xa despois, empeza a facer cousas, hai isto para aquí, isto para este lado, e agora, o que vou facer é un morteiro, oxe, veña, oxe non vai ser tía machucadora, va, vou a machucar un pouco, porque senón, senón vai me dicir a xente que te exploto. Boa. Home, que me... Non sabe a xente. Era malladora. Que me escaqueo todo o que podo. Bueno, home, non te escaqueas tanto, non é certo. E tal se que, traballa, todo o que se lle di, faino, mira, aí está. Vale, iso é suficiente, con iso xa está.
collo este par de allos para min, eso é, perfectamente, e outro vou no deixar despois para a propia picada, directamente vou no tostar un chisquiño, pero este sí que van para dentro. Outra das cousas que facía miña nai sempre, mal, de que a receita non sexa a miña, nin é da miña nai, vou sacando cousas, cada un ten o seu estilo para moitas cousas. Pois eu neste caso, vale, un pouquichiño de allo, vai no levar tamén nesa amasija. E despois é unha cousa que moita xente fai, que lle bota pan relado a maiores para tal. Sí. Eu son máis de deixarlle un pouco de repouso, que se vaya todo facendo, e que despois teñamos todo listo. Así que moito mellor ter media horiña para tal e non ter que espesar a forza de, porque despois tamén perde un pouco de calidad organoléptica, o sea, no sabor non é o mesmo. Eu quería che preguntar, que xa sei que non eres super amiga da carne e tal, pero albóndigas que? Albóndigas, non coñece a ninguén que non lle gusten as albóndigas. Que cala pregunta, a nivel personal, a nivel nutricional, a nivel, non, a nivel nutricional, carne, ovo, un pouco de pan, non creo que sexa nada malo, hai que botarte un pouco de tal, pero non, a nivel persoal, quero saber tamén. Non é o meu plato preferido, pero podo disfrutar dunhas albóndegas, que é dicir, non teño problema. Pero non hai estes típicos platos que lle gustan a todo o mundo, por exemplo, a tortilla de pataca, as croquetas, as albóndegas. Non, eu como esas cousas, digo, a xente por que flipa tanto con estas elaboracións? Vale, eres máis rara cun can verde. Non, son máis sibarita. Vale, eres máis rara cun can verde, xa te digo eu tamén. Eu disfruto máis dun curry ou dunha cousa así, sabes? Unhas croquetas, a mí non me din nada, pero bueno, entendo e respeto a xente común. Vale. Eu sempre tendo a lexir o que vai fora do común. Eu podría decir, vou botar o pouco de ourego aquí. Podríase botar tamén romeu, tomiño, calquer cousa. Pero mira, estou a pensar, que me estás así a contar un pouco a túa historia. Vale, estou a pensar que se che fago unhas albóndegas o curry, tamén temos estado todo listo. Moito mellor. Xa me, por aí, mira, e se me faz, ademais, unhas albóndegas de garabanzo o curry, xa me tes. Ou falafel, que lle chaman. Xa os fixemos aquí tamén. Ou tamén poderían ser de peixe, que as albóndigas... De peixe, xa me gustan máis. Sabes por que me gusta o tema da albóndiga moitas veces? Non é enganar, pero tamén os rapaces a veces que non queren ir comendo peixe e tal, podes meterlle, por exemplo, o peixe algunha historia e despois dicirlle, mira, isto era este peixiño. Ah, era isto, pois estaban por formas, hai veces que non queremos comer esa historia. Despois, xente rara hai en todas partes, xa o vemos. Claro, non lle gusta a tortilla, non lle gusta a carne, non lle gusta... Despois hai xente como Sara, de Santo Estevo, que en vez de dicir albóndiga, di almóndega. Ai, canta xente. Para, pero non é. Pero ti sabes por que Sara di almóndega? Ah, non, por que? Sara, sabes por que? Porque é máis cómodo. É máis cómodo, di. Que é máis cómodo, que lle sai mellor da boca. Era, oi, a xente máis rara. Canta xente de almóndega. Oh, por favor. Vale, mirade, aquí, este mallado feito, estou pensando un pouco en todo. E vou coller xa ese leite e un pouco de perexil. Vale, vamos botar isto por aquí. Vale, neste caso, eso, un pouco de perexil. Xa me bicho sentimento. Vale, e aquí, unha culler, que a outra estaba, non sei por que botei paló. Metemos isto aquí, un pouco de sal, pementa, ese ovo, e temos prácticamente xa esa receita feita. Isto é importante, eh? E agora, unha das cousas máis importantes disto é remexer ben, vale? Así que, como eu teño que facer... Tócame, non? Para remexer esas más limpas, que eso xa o sei, que sempre empezas cas más limpas de todo. Eu xe que parezo aquí unha estrela do rock, en lugar de unha estudanta de cocina. Eres unha estrela, home, tamén esa... Xenome toda chula. Esa nosa estrela, como que non? Vale, vou xe ponendo isto para que non teñas ningún problema. Mirade, esta pouca se me fai... Está perfecto así. Colleu todo o pan, eso tamén vai facer que este máis rezumenta, vale? Esta masiña, ese pan. Non me pasei... Vale, poñen o leite perfecto. Vamos poñer un ovo rapidamente, xa o abro aí. Vale, deixame para aquí. Facemos unha cousa tal que así. Vale, isto, para min, un dos trucos dunha albóndiga para que quede ben é darlle ben de traballada. Polo tanto, voulle pedir, por favor, mentre eu fago despois un par de cebolas, a Lidia, que traballe aí 10 minutos, 15, sí. Vale, metendo. Deixame poñer un poquichinho máis de pementa. Imos sacando, despois isto non vai ir nunha salsa, non vai pasar nada. E voulle meter algo de perexil aquí. Así que se queres, ti, podes ir. Deixame meter as mans. Home, a traballar. Isto encantame. Pero máis, eso, sabes o que quero que fagas? Mindfulness. Claro, é como machucar as uvas cos pés, sabes? Que se facía antes, igual. Bueno, antes e se fai agora. Aquí hai xente que vendime, Bueno, hai xente
que te crees. Hombre, claro, claro, por eso, que non é de claro. antes, é de agora, aquí sí. é rapazada xorga. Sí, o que non se fai machucar cospesas uvas. Bueno, decir, no, eu creo, esto vou deixar por aquí para os chismes. Eu creo que en algún sitio te se fai cospes. Sí, pode ser, pero... Así, aquí, como así, como arremán... Eso facíase máis antes. Como arremán guilleno. Ahora xa hai máquinas modernas sí, que fan sí. o traballo. Dicían que era un traballo que tiña toda a xente... cos glúteos perfectamente postos. Ah, seguro, ese era o xinasio da Leira. Home, o que, escoita, o traballo de monte, o traballo de, do peixe, do mariñeiro, do labrego, tal, é un traballo do gandeiro, é un traballo físico, eh? Sí, sí. Ollo, eh? De feito, agora temos moito problema con os traballos actuais, que son todos traballos sedentarios. Moito rollo sedentario. De hecho, tamén, tal, porque a nutrición está sempre moi ligada ao estilo de vida. Non é simplemente o que como, senón como, incluso tal, que fago, ademais de, non? Claro, é penso que ademais que non se debe separar. O sea, dividir a saúde en compartimentos non ten moito sentido, non? Temos que sempre ter enfoques multidisciplinares. Moitas veces, non? Pois, xulgamos o vexo que a xente xulga o que comen outras persoas. Ah, mira este que come, mira este que tal, mira que cual. E o mellor o di, pois, con un cigarro na man, ou unha persoa sedentaria, é dicir, cada quen ten o seu. Sí, sí, como madalenas todas as mañas, pero movome moitísimo, vou ao xinasio, non fumo tal, pois o mellor é moito mellor que comas madalenas pola mañan, que non sexa o mellor almorzo, pero de repente non sexas un fumador impedernido. Home, porque non hai que elexir nin xulgar, non? Cada quen seguramente ten o seu. Vexo que se xulga moito as persoas que teñen corpos con porcentaxes de graxa altos, non? E sempre, ai, tens que moverte máis. Que saberás, tío, que se move esa persoa, sabes? O mellor a xente que di é xente sedentaria, sabes? Pero... Pasou fai pouco eso que me estás a dicir agora, pasou fai pouco cunha xogadora de waterpolo. Sí, encantoume... Paula Leitón, sí. Encantoume como dixo, ademais, mira, eu entreno todos os días, tío, sí, eu creo que é Paula. Leitón é o apellido, sí. Pero de verdad que me gustou porque tal, porque é unha rapaza corpulenta, porque por encima non é tal, é unha rapaza un 90, un 89, creo. Carai. Sí, un 89, un 90, unha tipa, tal, que máis, xoga no waterpolo, vale, que é unha das nosas que sacou unha medalla, pero... Medallista olímpica, que si, xoga waterpolo, deportista profesional. É a mítica pívot, está aí como tal, que me chaman de bolla, nese tal, ten que ter un corpo, e a xente metíase co físico, que a min é flipante. Pero bueno. Mira, esta porque ti sabes que fai deporte, pero xa topas de unha tipa así na rúa, e moita xente lle diría, tens que moverte un pouco máis, que saberás ti? Sí, bueno, pero é que a esta tamén yo dixeron. Claro, é que, é de coña, isto vamos a poñer para despois, que para fritir as albóndigas e por agora, tal, eso, ti aí, no teu iPhone, ti traballa, que non hai problema ningún. Eu quero coller esta cebola, que vamos a empezar nos a traballar con ela, e mirade, rapidamente, isto para aquí, porque vou facer unha ceboliña en xuliana rapidamente para ir guisando e para que eso tamén teña un pouco de repouso, vale? Ademais deste pequeno... Estaba cebola, parece que está un pouco tocada. Espera que vou a mirar agora. Mirad que a veces pasa isto cas verduras. Isto pues, parece que está perfecta por fora. Vale, e o está. E vamos a mirar como está realmente por dentro. Un segundinho. Vale, aí, ti, aí. Relaxate, relaxa. Estou relaxadísima. Veña, perfecto. Ás veces olvido que isto non está chego. Ah, ves, era simplemente un pouco de humidade que colleu aí e isto. Mira, isto que moitas veces digo. Pásalle algo, teño que tirar toda a cebola. Por iso. É humidade. Sí, é simplemente humidade. Mira que ten, mira a cebola como está neste lado, non é mofo, va, non é. Vale, si é humidade pode ser, pero si é mofo hai que tirar todo, isto por eso que está, mirade, fijadevos, non é humidade, o sea, é humidade, non é mofo, pero isto quítollo e non está collendo a noutra tal, porque moitas veces eu xa teño lido que se temos unha froita con mofo ou con tal, eso hai que destragalo Siento todo. Sinto dicir que si. Sí. Non quitar a parte enteira, non. Un pan non... que abres un pan destes de molde e tes a rebanda de arriba de todo con mofo. Ajá. Hai que tirar toda a bolsa. Hai que tirar toda, sí. toda a bolsa. Toda a bolsa, sí. Ollo, o sea, que como contamina sí. o todo o que está no sí. seu espacio, non? Con eso, sí, mira que son partidaria de aproveitar, pero hai cousas que non se poden. Mira, é unha cousa, se está pegada unha parte a outra froita, por exemplo, tamén? Claro, pero ti pensa que a bolsa está pechada e pode ir... Non, pero por exemplo, unha verdura que está pegada na... Unha verdura. Unha verdura, imagínate, un tomate. Está pegado outro tomate e hai que tirar os dous. Sí, se está pegado outro tomate, sí. Vale, pois mira, cousas sí. que seguimos aprendendo. Vale, aquí un chisquiño de aceitiño. Vale? Para empezar a facer esa cebola. É un chisco tamén de aceite porque imos fritir o pan aquí. Vale? Un segundo de nada, un poquichiño de pan, eso é. Aí e metemos tamén lume. Porque isto ainda tarda un anaquiño, isto ten lume aquí, e isto vai para dentro. Vale? O final, o de sempre, rustrir un pouco de cebola, aí vamos a facer un tal. De feito, sabes o que me está a acordar agora? Que? Que se fago un pouco de pan e tal. O outro día non me dixeche que tú anai
Facía, ¿qué era la receta que facía con una... o cuello, a cazadora. Es verdad, es que tal, que facía tal, es que facía con amendos, ¿verdad? Sí. Pues podemos meterle un poco de amendo a eso. Ay, pues voy a por, sí, voy, después voy a por él. Así, por él. Puedo así meterle... que es huevo, ¿eh? No, tú te estraballo, sí. Si te estraballo, mira, bueno. No quiero que te me quites de ahí, porque eso que está a hacer... Parece pues una coña, no es una coña. Esto fai que ahora no teníamos que meter ni fariñas ahí y tal, simplemente un poco para rebozar y para fritir, ¿vale? Que eso es también que podemos pensar que no es necesario, podríamos, se estaba en presa, pero no va a elevar ni pan relado, ni más pan, ni nada, simplemente con eso que está haciendo. De hecho, está, ¿eh? Está. Que, sí, eso sí, está perfectamente. Está muy bien, además, ese ovo todo miudo. Aquí está cebola, que se empece a trabajar. Entonces, sí. Se me va a escoller ahí as amendoas, sí, claro. Ali no chisme, perfecto. Oye. Así quedo meu aquí, con chisco de sal. Nesta cebola, ahí está. Perfecto. A mí, más como trabaja, a nosa Lidia. Xa tiño aquí agora. Vou ter que empezar a facer primeiro plato e segundo plato, porque aquí agora... vale, perfecto. Amendoas, así... A ver, Xa te cumplo tu capricho do outro día, si ou non? Mira, dime. Vou te facer unha pregunta, ahora que falas das amendoas. Ti, que dirías que ten máis fibra? Sí. Uns kiwis, uns garabanzos ou unhas amendoas? Kiwis, garabanzos ou amendoas? Eu creo que o garabanzo ou amendoa. Aí estaría. Están moi aí. Toma! É a amendoa, pero supera a amendoa, fíxate. O sea, amendoa máis, ainda co garabanzo. Amendoa pues pensei que estaría... Vale. Moitísima fibra. Pásame a rebanda de pan. Entón, amendoa... Fibra e tamén proteínas, non? E aceites esenciais que moito ben sabe que falan das graxas dos froitos secos, ou que? Ten proteínas, graxas saudables, cardiosaudables, das que axudan a nivel cardiovascular, e sobre todo esas que teñen moitísimo, que destacan. Dime. Calcio. Ah? Na mesma cantidade que a leite, se si comparamos mesma cantidade de amendoas e de leite, ten máis do doble de calcio que a leite. Brutal. Outra, vale, o sea, outra cousa que sempre falamos dos lácteos, mira, exacto. Calcio tamén aí, cólleme... Cólleme aquel allo, porfa, antes sí, de que se me olvide. Sí. Vou no aí e vai pa dentro do pan, que isto despois pa picada cas túas amendoas. Vale, a última hora as amendoas aí, porque non precisan moita fritura. Isto así pa dentro, perfecto. Vale, o sea, xa que calcio tamén, sí, non? Sí, de feito para estes cativos, por exemplo, que non poden tomar leite por calquera causa, ou porque non lle gusta, non? Nos almorzos, pues mira, unha crema de amendoas, é dicir, que amendoa moída sin ningún ingrediente máis, sí. Untado nunha torrada, pois pues mira, estamos aportando calcio tamén, unha fariña de amendoas. Bueno, importante eso que estaba a contar, moitas veces tal, a amendoa, a fariña, pues simplemente unha amendoa sequiña e tal, triturada, a fariña de amendoa, 100% amendoa. Cando falamos dos pralinés que nos acaba de tal, desa crema, hai que ter moito cuidado, porque se está... demasiado seca, vai ter pouco aceite. Entón, igual, se intentamos facer na casa un praliné, que non é máis que machucar, temos que ter un bo robot, vale, que non se quenza demasiado, e aportarlle un chisquiño de aceite, neste caso de oliva, podría ser perfectamente, ou de amendoa, se o temos, para que eso este complexo, pero, importante, un aceite bo, para que despois eso se vai a facer, porque a veces estamos, ah, pues se meto, fago unha crema, sí, podese facer cunha amendoa fresca, está perfectamente, non está dicindo ninguna burrada, pero a veces compramos algunhas que están un pouco secas demais, é moi complicado sacar unha crema desa historia. E se a amendoa está tostada, mellor. Claro. Pero igualmente, temos a comercial envasada que só leva amendoas, tamén se temos presa, ou non temos sí. Un robot de cociña axeitado. Exactamente. Podemos mercala mirando que nos ingredientes só poña amendoa, nada máis. Perfecto, pois veña, nós imos darlle aquí unha volta a este panciño, mira como se nos tosta, perfecto, con ese allo, ese tal, dentro un anaco, seguimos metendo esto, deixamos ese repouso, que isto vai ir para a neveira, meto na neveira xa, e nós, nun chisquilichasqui, estamos aquí de contado con este pochadeño, con ese frito, cunha machada, con esa historia, empezamos a xogar. Os traballos en cadea son os mellores, amigos. Como que non? Todo o mundo a traballar na casa. Se tes pequenos, dime que. Os pequenos non poden facer isto. Estupendo. Oh, vaya maravilla. Ademais, é unha forma de axudar a que proben, non? Si participan da elaboración, é máis fácil que despois queiran probar. Tal cual, tal cual, tal cual. O sea, ademais, que aos nenos gustalles esta historia. Gustalle meter a mão as plastilinas, as historias. A que non lle gusta que ten que limpar despois, pero bueno, eles poden limpar tamén. Eso tamén é un pouco co BLV este, que está moi ben, pero eso empezas a mandar por aí. Os rapaces agora teñen que morder tamén. Vou aí un pouquichinho, vai me metendo aí. Vou metendo xa na primeira fritura e facemos un pequeno repaso, vale? De como están estas albóndigas. Mirade, esa ceboliña xa no seu punto. Así, acaramelada, como me gustan a min. Perfecto.
que vai a ser a base de que desta salsa, con esas albóndegas que xa temos unha tandada fritida, temos unhas améndoas aquí tamén ben fritidas, temos por aquí un chisco de pan tostadinho de todo fritido tamén, e un pouco de allo, e así facemos tamén esa como reminiscencia a túa nai, non? Vale, con esa picada, de todas formas, é certo, nun guiso, en calquer cousa, unha picada destas... Encántame. A améndoa, como queda máis o toque crocante. É perfecto. Bueno, neste caso, porque vai en salsa, pero enteira, sabes, como toque crocante das elaboracións, a mí encanta. Vale, sigo, viña, xa estamos acabando, perfecto. Igual, fago, acabamos, metemos queda. Tal... Mirade que sempre fago o mesmo, chaparretiña, e temos... E agora, o único que temos que facer é o seguinte. Unha vez que estamos fritindo isto, vamos a meter as albóndegas todas naquela ceboliña, perfectamente, sen problema ningún. E cando vamos a empezar... a empregar os nosos licores, neste caso, ese brandy, ese viño, e un pouco dese caldo, para que? Para facer, pois, un auténtico e maravilloso salsómetro para estas albóndegas, que despois, cun pouco de coliflor e con esa picada, van facer as delicias de calquera. Veña que paso por aquí, xa non preciso máis, un toque de maus, o da fariña, é moi divertido, sí, pero é cocho. Ah, sí. Cocho bueno. Non... O seguinte, veña, mira, eu aquí o que fago é darlle unha voltiña xa estas tamén. O aceite é un pouco quente, pero sen pasaros para que non se queime. E a fariña mínima de todo para que... Bueno, fago unha pequena capa crocante por aí e tamén axuda a que non se desfaga de todo a carne. Porque sí que é verdad que hoxe Lidia lle meteu unha masaxe como Dios manda, pero sen pan relado, sin historia ninguna, é complicado. Mirad aquí o que estamos a facer. Xa directamente esas albóndegas pa dentro, vale? Imos acabar de colocar estas historias e se me pasas os licores para aquí, maravilloso. E sabes que vas ter traballo, non? Elo, que vamos home, a facer? Home, se hai unha reminiscencia a túa nai, é mellor que collas o morteiro e empeces a darlle bueno, duro é o meu. A ese pan, a esa améndoa, a ese allo, Que hizo todas? A machucadora, non. Bota unhas poucas, así, eso como a metade. Veña. É un chisco de sal, que xo boto eu xa, vale? Aí, e o pan, ese allo todo, e o pan, a metade igual é suficiente. Imos vale. Mirando así xa, como mira, aquí mandas ti hoxe, veña. Se faz moita picada, eu fago moito máis salsa, non pasa nada, tampouco pasaría nada. Isto sí, mirade como se estou a meter, estas albóndegas que xa están tostadiñas, quítolles un pouquiño ese excedente de aceite, vale? Mirade como vou facendo, que había unhas que metín primeiro, outras despois, estas xa están feitas. E directamente van ir pa aí. Xa lle vou baixar o lume de todo a esta tixola. Se queren abrir un pouco, neste caso quedaron bastante ben. Eche dicir unha cousa. Vales para amasar albóndegas. Vales. Ah, eso xa sabía. Home, vales, outra cousa e tal. Veña. Pero mira, sabes que está pensando? E que pensas des que teñen a fritideira de aire para facer as albóndegas? Como quedaría? Non, xa o dixe máis dunha vez. É unha asignatura pendiente, non suspensa, pendiente, Pero é posible que tamén saian ben. Digo, para facer sobre todo cos cativos, non? Por o perigo así do aceite. Do aceite, si, isto cos cativos non é sobre todo. É máis doado para facer os bondeos, non? Máis limpo, máis limpo. Se che digo a verdad, máis económico, porque este aceite moitas veces tal... Pois, eu sempre fago eso, por iso vos digo, non queimedes. Porque agora, isto hai que coalo, ten un restos de fariña e tental, e moitas veces xa non vale. Ter cuidado tamén que a xente celíaca, isto queda xa impregnado de todas as sustancias, non se pode empregar para xente que teña ese tipo de problemas, vale? Veña, para aquí, eso sí, perfecto, vale. Mandamos eso para aí, mandamos esto... Para aquí un segundiño de nada. Escoitade, eu despois coo aceite, vale? Pero así deixamos que ruxa aí tranquilamente. Traio para meu sitio favorito. Ah, esta, esta. Agora estaba fritindo. Como va? Ule, É que, home, ao final é allo, é améndoa, é unha auténtica maravilla. Mirad aquí, eso sí, lume pequeno agora, vale? Perfecto, todo apagadiño, como temos. Está todo no seu sitio. Pois entón, agora o que fago é empezar a subir lume. Por qué? Porque veñen os líquidos, vou por eles. Vamos, veña, tamén este caldo e esa folla de loureiro. Perdoa que vou pasar, pero ti como estás traballando non che penso dicir nin mu. E tamén isto que xa mo levo pa ali, xa verás. Porque vai ir de contado despois ca picada. Así que, isto para aquí. Folla de loureiro. Tracatrá. Ese primeiro, un pouquichiño deste licor. Un pouco de brandy, non moito, vale? Teño aí, isto deixo, papalleta, como di outro. Vale? Eso sí, a min é unha tontería ou non, pero este aroma
de madeira, chocolatado, con un poco de caramelo, que che da a mí, encántame, como lle queda. Madeira, chocolatado, hay que tener un bo... Eu, home, vos, que me estás chamando narigudo. Porque é verdad. A cosa, un buen sentido no. Pero además de narigudo, teño un olfato, macho. Ah, qué olfatiño ten este nariz. Menos mal que vale parzo, imagínate, grande como é, como un día sin pan, después que non valera para nada, tampoco molaba moito, eh. Vale, ahí, afogando. Nese tal empezo, co chisco de viño tamén. Vai pa dentro, esto xa ten sabor non. O seguinte, agora, que faga un pequeno relumbre, eh? Pouca cousa máis. E empezamos co caldo, vale. Mira, eso é, 2 minutos. É o que fago, dasme un segundiño. Sí. Vale, eso é, se queres seguir mallando, mallas, pero está máis ou menos, nada. Sí. Un minutiño máis e témolo, para que non quede esa historia. Se queda algún tropezón, tampouco pasa nada. O que fago eu é coller esta cousa bonita, mentras está aí a evaporar todos os alcoholes, e collo unha coliflor. Oxe, unha coliflor como podía ser outra cousa, eh? A ver, é o que te dicía, outro día falamos da bataca, da batata, ou da pataca doce, falábamos tamén de tal, isto valía calquera historia, dame igual. Non quería unha chiribía ou charoubía. Charoubía. Iván, charoubía, métete na cabeza que é charoubía, ou calquer cousa que vos apeteza. Vale, importante, agora isto podría ser o vapor e metelo como unha gornición, eu quero que se faga aí. Polo tanto, agora, o noso caldo, vale? Neste caso de carne, de osiños tostados, que se empezan aí a fundir, hoxe nin hai tomate, nin hai historias, hai moitas formas de facer albóndegas, mirade, senón, como vai iso? Se preciso un pouco máis, tamén o metería. Metemos unha lambida, e agora, o que fago é despuntar esas floreciñas que teño por aquí, deixame un segundo, quitar este co grande, mira. Aí, quitamos esta cousa grande, e vou facer flores para meter aí pouco a pouco, xunto ca picada. Xa veredes que cousa tan sinxela, eso é, mirade, aí. Pa dentro. Isto vai ir así. Porque a xente do equipo está pensando, Iván, remata rápido que temos fame. Home, claro, eles queren que remate porque pensan en comer solo, pero xa é o que penso, en facer obras de arte. Vale, viña, vamos, eso, bulimos un pouco, metemos esas nociciñas, metemos eso por aí, en un chisquilichasqui, con todo, guisado. 10, 15 minutos, cando isto este empeza a estar cocido, e tiramos pa diante, vamos! Hoxe cociñamos albóndegas en salsa de améndoas. Comezamos aderezando a carne picada cun mallado de allo e ourego, un ovo, miolo mollado en leite, perexil, sal, pementa e mesturamos ata integrar ben. De seguido, picamos a cebola para rustrir nunha tixola, deixando cociñar uns 30 minutos, ao mesmo tempo que fritimos unha rebanda de pan cun dente de allo, para pasar a un morteiro xunto cunhas améndoas tostadas tamén previamente, machucando ata conseguir a mestura perfecta. É o momento de facer as nosas albóndegas, pasándoas por fariña para fritilas en aceite e incorporalas á cebola xa transparente xunto unha folla de loureiro, un chisco de brandy e viño branco, para logo cubrir co caldo e a coliflor en anacos, deixando cociñar o conxunto uns 15 minutos. Só queda coller o garfo, un bo anaco de pan e a papar! Vamos, que tocan albóndegas! Albóndegas en salsa e cunha coliflor. Mira que sinxelo, pochas unha cebola, colles o remexido de carne que teñas na casa, incluso varedían de polo ou de pescado, xa o falamos. Empezas a amasar con 4 cousas, vende especias, vende amor e albóndegas, do está chevo. ¡Auriño! ¡Auriño!